O longo de moitos, moitos anos, milleiros de galegos, xeracións enteiras tiveron que deixar as súas familias, os seus amigos, o seu fogar. Ese fenómeno chamado de migración fixo que só a Arxentina marcharan preto dun millón de galegos no comezo do século XX. Cantas e cantas horas, cantos e cantos días, meses e incluso anos, agardando esa carta que contase algo dos que estaban fora.